O arranque da fase 1 da desescalada na que hoxe entraron as 4 provincias galegas supón un certo alivio das restricións que se viñan aplicando dende que se decretara o estado de alarma. A partir de agora está permitido desplazarse entre concellos dentro da mesma provincia. Tamén podemos visitar os familiares e amigos, xa que se autorizan as reunións tanto en espazos públicos como privados de ata 10 persoas e respetando sempre a distancia de seguridade. Permítese ademais viaxar no mesmo vehículo a todos os membros da unidade de convivencia. Poderase ir á misa, posto que os lugares de culto abrirán cun terzo do seu aforo. Tamén se alivian as restricións para acudir a velorios e enterros, permitindo a asistencia de 15 persoas en lugares abertos e 10 en interiores. Tamén se autoriza a reapertura dos museos co 30% do aforo e o desenvolvemento de actividades culturais cun límite de 30 persoas en recintos pechados e de 200 en espazos abertos. No que respecta á actividade económica, reabren os pequenos comercios de menos de 400 metros cadrados, que a semana pasada só estaban autorizados a atender con cita previa. Agora poden facelo libremente, pero o 30% do aforo. As terrazas tamén están autorizadas, tan só o 50% da súa capacidade e con medidas de hixiene e distanciamento. Reabren tamén os hotéis, aínda que con usos limitados no que respecta a zonas comuns. Pero ollo, porque aínda que podemos sair a mercar ou a tomar algo a calquera hora, para o paseo e o deporte mantéñense as franxas horarias de 6 a 10 da mañá e de 8 a 11 da noite para maiores de 14 anos, de 10 a 12 e de 7 a 8 para maiores de 70 e poboación de risco, e de 12 a 7 da tarde para os nenos, en grupos de ata 3 e acompañados dun só adulto. Isto tan só para concellos ou parroquias con máis de 5.000 habitantes. As que están por baixo teñen liberdade horaria. A pesar do cambio de fase e a progresiva volta á normalidade, as autoridades sanitarias chaman á prudencia. É preciso manter as medidas de hixiene e distancia social e saír só para realizar as actividades permitidas. Esta primeira fase durará un mínimo de 15 días. En función da evolución dos contaxios, o Goberno decidirá se Galicia pode cambiar de fase a partir do 25 de maio.